Que tal, saúdos? A Fiscalía acusa o patrón e a armadora do Villa de Pitanxo de actuar con groseiro desprezo pola vida da tripulación. No escrito, o fiscal sinala como responsables do naufraxio no que morreron 21 tripulantes, o patrón e a 2 directivos da armadora Nores. Vémolo de contado, xusto despois dos titulares. A sucesión de borrascas que afecta a Galicia dende hai semanas pon o límite aos nosos encoros. Na ría de Arousa preocupa en especial o baleirado do de Porto de Mouros, no Ulla. Os mariscadores din estar moi preocupados do impacto que a chegada de toda esa auga doce pode supoñer pro marisco pola baixada da salinidade. Logo da recente rotura da balsa de Monte Neme, o BNG volve a alertar do risco inminente que supoñen as presas de San Fins en Lousame. Piden á Xunta celeridade na restauración ambiental da contorna da mina, así como que exixen responsabilidades á empresa a pesar de ter caducado a concesión. A parroquia de Lérez, en Pontevedra, xa desfruta dun renovado alumeado. A intervención que acadou os 1,4 millóns de euros desenvolveuse no marco do convenio anual entre a Deputación e o Concello de Pontevedra. Continúa a vaga de roubos en Ribeira, agora nun garaxe no lugar de Fafián, no que resultaron afectados 5 vehículos. Tras romper as fiestras dos coches, os cacos sustraeron os obxetos de valor que atoparon no seu interior. Hoxe nas Novas coñeceremos Pontevedra a través da obra de 3 ilustradoras. A iniciativa chamase Pontevedra debuxada. Paula Cheser, Aida Alonso e Natalia Umpierrez deron forma aos seus propios rueiros e axudaron a cativada da cidade a facelo propio en 3 obradoiros diferentes. O resultado deste traballo poderá verse nunha exposición a partir do 5 de marzo na Casa das Campás. Pois con todo isto comezamos, están vendo as novas do día en Canal Rías Baixas. Que o patrón e a armadora do Villa de Pitanxo actuaron con groseiro desprezo pola vida da tripulación. É unha das duras afirmacións que fai a Fiscalía no escrito que dirixiu o Tribunal Central de Instancia da Audiencia Nacional sobre o afundimento do pesqueiro o pasado febreiro de 2022 en Terranova, no Canadá. Un naufraxio no que morreron 21 mariñeiros. Agora o fiscal sinala como responsables o patrón Juan Padín, o administrador da armadora José Antonio Nores Rodríguez e o director de frota José Antonio Nores Ortega. Tamén entende que os investigados na causa permitiron que se desempeñara a actividade do Pitanxo en condicións inseguras, con máis tripulación da permitida, con sobrecargas, sen protocolos establecidos ou sen medidas preventivas. Todos eles factores que, considera a Fiscalía, levaron ao fatal desenlace. En concreto, sobre a sobrecarga de combustible e de pesca, di que reduciu significativamente a probabilidade de supervivencia. En canto ao patrón, no seu escrito, a fiscal considera que non tomou as medidas de precaución necesarias ante a posibilidade dunha virada en condicións meteorolóxicas moi adversas e non valorou a situación do buque na última fase da manobra, que levou a que a orde de abandono chegara demasiado tarde. Sobre os armadores, a Fiscalía considera que non cumpriron coa exixencia dunha escaleira de estribor, complicando o abandono do buque. Tampouco facilitaron instruccións concretas do que tiña que realizar cada tripulante en situación de emerxencia. A sucesión de borrascas que afecta a Galicia dende hai semanas pon o límite aos nosos encoros. O embalse de Pontillón do Castro, que abastece Pontevedra, atopase o 100% da súa capacidade. Tamén supera o 91% o do Con, en Vilagarcía. As imaxes que van ver agora son do encoro de Caldas desta mesma mañá. Alí, os técnicos de Augas de Galicia chegaron a medir estes días ata 200 metros cúbicos de auga por segundo, máximos que non se daban dende hai 2 décadas, dende o ano 2006. Con todo, neste caso, a ocupación ofrece un dato sorprendente. Atópase o 33% da súa ocupación. O motivo é que xa se fixo un baleirado previo ante a previsión da chegada de máis auga. Estes episodios de desaugados son precisamente os que máis preocupan o sector marisqueiro da Ría de Arousa. Amosan especial preocupación polo baleirado do encoro de Porto de Mouros no río Ulla. Neste caso, supera o 79% da súa capacidade.
Dende a Plataforma en Defensa da Ría de Arousa denuncian os baleirados que se están a facer deste encoro, lamentan que non se fagan desaugues progresivos. Din estar moi preocupados do impacto que a chegada de toda esa auga doce pode supoñer pro marisco pola baixada da salinidade. Con especial atención seguen esta situación as mariscadoras do Carril pola súa posición dentro da ría. O encoro de Porto de Mouros está bordando por fora. Iso que significa? Significa que, sabendo que había unha secuencia de borrascas que entraban polas rías, en vez de dar unha orden de desencoro progresivo para que non tivermos a situación que temos agora, que se xunta que os encoros están cheos con chuvias, que ese é o peor escenario, e realmente eso vai acompañado, como outras veces, co apagón informativo dos sensores e das bollas que nos dan datos do caudal e da altura do río. Hai un mensaxe de preaviso de que van a abrir, o sea, de que van a abrir non, de que van a turbinar porque eso non ten comporta, simplemente ten rebosadeiros e o que fan é turbinar para largar esa auga fora. Ahora é normal que o fagan porque senón hai risco de inundación, pero o que dicía Xocas tamén é certo, entonces se pode facer. Si se tesen previsións que iba a chover todo o mes de xaneiro e vai chover todo o mes de febreiro, o lógico que se fixera paulatinamente e non o que se vai a facer agora. Porque se agora se está recuperando a salinidade, vai volver a pasar o mesmo. En riba dun coro, a baixala de salinidade que nos vai a preparar estes días as novas borrascas que van a entrar. Pois seguimos falando do futuro da ría de Arousa. A Plataforma en Defensa da Ría advirte que as perdas económicas do marisqueo nos últimos 5 anos acadan os 59 millóns de euros sen ter en conta o IPC. Xunto con confrarías e agrupacións de mariscadoras e mexilloeiros, o colectivo lamenta a falta de políticas de saneamento e rexeneración por parte da Xunta. Cargan contra o goberno galego pola súa inacción e por impulsar proxectos nocivos para a ría. O futuro da ría de Arousa é cada vez máis negro. A Plataforma en Defensa da Ría, xunto con confrarías e agrupacións de mariscadoras e produtores de mexillón, advertiu hoxe das perdas económicas millonarias derivadas da falta de políticas de saneamento e rexeneración. Cifran en 59 millóns de euros as perdas dos últimos 5 anos sen ter en conta o IPC. Este dato en si mesmo xa nos fala do debalo produtivo da ría de Arousa, da situación extrema na que estamos, ante a pasividade da Xunta de Galicia, que non nos está botando unha man, non está abordando os problemas que ten esta ría. Baseándose nos datos de pescadegalicia.gal, alertan dos brutais descensos da productividade en recursos clave como a ameixo ou berberecho. Na ameixa babosa perderonse un 91% de capturas, da ameixa fina o 93%, da ameixa rubia o 68%, da xapónica o 27%, o berberecho o 92%, un total do 56% de pérdida de produción no marisqueo a pé e marisqueo a flote. Cargan contra o goberno galego por abandonar a súa sorte os sectores productivos da ría. Demandan medidas pro saneamento e rexeneración tendo en conta o fenómeno de menor renovación das augas que se está a dar dende hai case 2 décadas. Se hai menor renovación das augas, hai que ter unha moito a maior exigencia no control da contaminación. Que significa isto? Controlar as depuradoras de aguas residuais urbanas e de industriais, controlar os focos, tanto difusos como localizados, de contaminación, que os hai moitos nos ríos e na ría de Arousa. E acusan a Xunta de apoiar o impulso de proxectos nocivos para a ría. Si os dragados do lombo do Ulla non poden ser, non entendo que se podan facer os do Lérez e pretender botar os verquidos na boca da ría. Non é normal. E logo querer, aparte de facer iso, pois o problema, perdón, o que leva querendo implantar hai moito tempo, como o proxecto de Palas, ou a planta de betume, que queren plantar tamén aquí en Vila García, penso que son cousas que non van favorecer para nada o marisqueo, nin a pé, nin a flote. E como mostra da situación crítica, alertando os continuos ceses de actividade da falta de relevo xeracional no sector, onde a demanda para novas incorporacións é máis que limitada.
E tras a recente rotura da bolsa de Monteneme, o BNG volve a alertar do risco inminente que supoñen as presas de San Fins en Lousame. Pídenlle á Xunta celeridade na restauración ambiental da contorna desa mina, así como que exixan responsabilidades á empresa a pesar de ter caducado a concesión. O BNG volve levar ao Parlamento o mal estado en que se atopan as balsas das minas de San Fins, colmatadas de augas contaminadas con metais pesados e con filtracións que, ademais de provocar vertidos, apuntan a un risco de rotura que podería derivar nun auténtico desastre medioambiental. A pesar das numerosas iniciativas presentadas, algunhas mesmo aprobadas co respaldo unánime do Parlamento, o Goberno galego non ten iniciado acción algunha para a restauración ambiental da contorna. Se aprobou por unanimidade que había que facer xa unha restauración destas balsas para que non supuseran un perigo medioambiental e social e económico para esta comarca, e vemos que sigue sin facerse nada. Hai uns días rompeu a balsa de Monteneme e nós, en Lousame, temos unha situación crítica. Hai dúas balsas colmatadas de materiales moi perigosos como o cadmio, o zinc, o cobre, e incluso hai niveles de mercurio, e todo isto pode afectar gravemente tanto os nosos recursos marisqueiros como a todo o medio ambiente da contorna. Estamos no estuario do Tambre que pertence á rede Natura. Os nacionalistas instan a Xunta a actuar con celeridade e exixir responsabilidades á empresa, a pesar de ter caducado xa a concesión para a súa explotación. Ningunha caducidade de concesión por parte do Partido Popular na Xunta de Galiza pode servir para eludir responsabilidades por parte de quen ostenta esas concesións ou de quen as ostentaba. Segundo, a garantía que tiñan imposta precisamente aos concesionarios por si pasaba algo de arredor de 180.000 euros, levábamos tamén moito tempo dicindo que era absolutamente insuficiente, xa non poñéndonos no caso máis grave de que efectivamente pasase algo cas balsas, sino mesmo ca contaminación que hoxe xa existe en toda a contorna de San Fins. Estábamos dicindo e seguimos mantendo que 180.000 euros de garantía non serviría ou non se poderían utilizar prácticamente para nada. E agora vemos como, despois desta expediente de caducidade das concesións, a Xunta de Galiza vai cargar sobre o erario público, que era algo que tamén denunciábamos, vai cargar sobre o erario público todas as consecuencias. Na iniciativa xa presentada no Parlamento, o BNG exixe garantías medioambientais para levar a cabo esa restauración, que debería acometerse antes de que xa sexa demasiado tarde. Seguimos con máis novas. A parroquia de Lérez en Pontevedra xa goza dun renovado e mellorado alumeado. A intervención que acadou os 1,4 millóns de euros desenvolveuse no marco do convenio anual entre a Deputación e o Concello de Pontevedra. Supuxo a instalación de 1.400 novos puntos de luz e 30 cadros de mando para reducir o consumo e mellorar a visibilidade. Xa está operativa a nova iluminación da parroquia de Lérez en Pontevedra. A actuación foi financiada ao 100% pola Deputación e supuxo un investimento de 1,4 millóns de euros. Permitiu a sustitución de máis de 1.400 luminarias, case 30 cadros de mando, con melloras no que se refire a eficiencia enerxética, aforro de luz importante, maior visibilidade por parte dos veciños e veciñas, e nun tempo como este de moita choiva, a mellora tanto nos cuadros como nas luminarias pois provoca que esas posibles averías que podían xurdir do mal tempo pois que non teñan lugar. Dende o Concello celebraron tamén este investimento. O alcalde puxo en valor os beneficios económicos ambientais da renovación e cifrou en 1,5 millóns de euros a diferenza de consumo nos orzamentos deste ano respecto dos de 2025. Os cartos dos cidadáns, os cartos públicos hai que empregalos ben e, polo tanto, se necesitan moitas inversións e todo o que se poida aforrar mellor e, por outra banda, se evitan emisións de CO2 á atmósfera con unha iluminación diferente e máis adaptada aos tempos actuais, non? Esta actuación está enmarcada no convenio anual de 2,5 millóns de euros que a Deputación asina co Concello. Tanto López como Fernández Lores puxeron en valor a colaboración institucional. O Concello sempre atopamos a man tendida a efectos de realizar estas actuacións e primando o interese dos veciños. Nós, obviamente, como Alcaldía de Pontevedra, queremos que as inversións que a Diputación fai no Concello sexan superiores ás que están sendo e seguiremos loitando por eso, pero en todo caso sempre lealtade institucional. A renovación da iluminación continuará na zona norte de Pontevedra en barrios como a Parda e Valdecorvos. Neste caso o investimento será de 2,3 millóns de euros.
Bueno, preguntado polos continuos cortes que a semana pasada rexistrou a PO11, coñecida como Autovía de Marín polos asolagamentos, o alcalde de Pontevedra insiste en que é necesario reclamar ao goberno central unha solución definitiva. E mentres isto non se produce, sinalou a importancia de coordinarse as diferentes administracións implicadas para reducir o impacto na cidadanía. Foi xa un erro conceptual de facer esa autovía, que no seu día non foi unha autovía, foi un dique para resecar 600.000 metros cuadrados de lámina de agua. Todo o que sea poñerse de acordo e buscar solucións para dar menos problemas á xente, especialmente aos camioneiros que circulan cara ao Porto de Marín e cara a Ence, pois mellor, non? Pero realmente o planteamento ten que ser un planteamento de solución definitiva, porque desgraciadamente a tendencia nestes últimos anos é a que esas inundacións da autovía cada vez son máis frecuentes e ademais máis graves, non? Polo tanto, teremos que actuar dunha maneira preventiva de cara ao futuro. Continúa a vaga de roubos en Ribeira, agora nun garaxe no lugar de Fafián, no que resultaron afectados 5 vehículos. Tras romper as fiestras dos coches, os cacos sustraeron os obxetos de valor que atoparon no seu interior. Os feitos aconteceron durante a madrugada do domingo, cando un dos residentes escoitou soar a alarma dun dos coches. Asomouse pola fiestra e veu a 2 suxeitos escapando do lugar, podendo identificar a un deles como un delincuente habitual que foi detido hai varias semanas por delitos semellantes. Os autores dos feitos foron gravados tamén polas cámaras de seguridade do edificio cando fuxían, polo que os afectados, que xa presentaron denuncia, agardan que sexan detidos en breve. Bueno, pois o Grupo Popular acaba de presentar unha moción no Senado instando o Goberno a incrementar o cadro de persoal na Comisaría da Policía Nacional de Ribeira. O texto da proposta alude aos últimos episodios delictivos acontecidos no municipio que están a xerar gran alarma social, como a pelexa entre clans xitanos acontecido pasado verán, na que o número de axentes despregados para intervir na alea que acabou cunha vítima mortal eran claramente insuficientes. Os populares fanse eco así das demandas do Sindicato Unificado de Policías, que levanos advertindo da sobrecarga de traballo e déficit estrutural das comisarías galegas. Xa no ano 2024 presentaron un escrito ante a delegación do Goberno solicitando a incorporación de 7 novos efectivos na comisaría de Ribeira. E a volta da publicidade coñeceremos eses rueiros ilustrados da cidade de Pontevedra e tamén toda a programación do Entroido no concello de Lousame. Pois aquí estamos, nas novas, en Canal Rías Baixas. Satisfacción no concello de Ribeira trolo acordo entre a FEGAN e a Xunta para incrementar o financiamento autonómico do Servizo de Axuda no Fogar. O goberno galego aportará 16 euros a hora, o que suporá un respiro para as arcas municipais. A achega da Xunta de Galicia para o financiamento do Servizo de Axuda no Fogar pasará este ano de 12 a 16 euros a hora. O acordo acadado entre o Goberno Autonómico e a FEGAMP contribuirá a aliviar a carga económica que supoñía para os concellos a prestación deste servizo. En concreto, en Ribeira o aforro será de 250.000 euros. É un servicio ao que todos os concellos, incluído o Concello de Ribeira, pois adican unha gran cantidade de cartos todos os anos. Neste caso, a Xunta de Galicia viña aportando 12 euros a hora, e vai a pasar, pois, neste ano 2026 a aportar 16 euros. Estamos a falar dun 33% máis, o que suporá para o Concello de Ribeira, pois, aproximadamente un incremento de cuantía de 250.000 euros. Bueno, nin máis nin menos unha cuantía nada desdeñable, que será, pois, un balón de oxígeno para as arcas municipais, que, de logo, pois, sabedes que as arcas municipais sempre é ben recibido ese gasto corrente que precisamos para moitísimas cousas do día a día. Ademais de garantir o mantemento da calidade no servizo, esta suba implicará máis partidas dispoñibles para asumir outros gastos municipais, como no caso de Ribeira o incremento dos salarios aos traballadores municipais. Eu agardo que todos os concellos de Galicia o reciban pois coa mesma ledicia e co mesmo acollemento que o que facemos nós, e todos eses que rechazan
un financiamento, non, que se estaba pois tratando entre a FEGAMP e a Xunta desde fai moito tempo, si se apoiaba, agora digan que non. Pois esos que sempre din que non a todo, quero ver eu como si nos concellos os que goberna concretamente o Bloque Nacionalista Galego van a rexeitar esa subida do incremento que vai a facer a Xunta de Galicia aos concellos. En Ribeira vamos a recibir de moi boa gana e dende logo xa estamos pois vendo as posibilidades que temos con esos 250.000 euros para poder facer fronte a outros moitos gastos xerais que temos, como pode ser pois o incremento da porcentaxe nos salarios de todos os funcionarios e polo tanto, como digo, pois van a facer boa falta para facer fronte a este orzamento do ano 2026. A alcaldesa de Ribeira valorou moi positivamente o acordo, con subas progresivas que irán incrementándose en vindeiros anos. A Xunta inviste preto de 1,5 millón de euros nas accións formativas para desempregados que se imparten na comarca do Salnés. En concreto son 23 os cursos que se están a celebrar repartidos por 6 entidades. 2 deles teñen lugar nas instalacións de Captioma Salnés. Neste caso o Goberno galego destina 160.000 euros. Son especialidades vencelladas á xestión administrativa e a creación de páxinas web, ámbitos nos que existe unha gran demanda de profesionais cualificados. Este luns visitou as súas instalacións o delegado da Xunta en Pontevedra. Agustín Reguera destacou a importancia de contar con entidades formativas consolidadas como Captioma Salnés. Son 2 cursos que están a realizar neste centro, o de xestión administrativa que é de casi 1000 horas e o de confección de páxinas web pois supera a 600, non? Son 2 dos 13 cursos que se están a realizar aquí en Vila García por 6 entidades que están colaborando coa Xunta de Galicia, e na comarca do Salnés son 23 os cursos que se están a dar. Entendemos que esta é unha das liñas máis importantes, non, para entidades do noso tipo, polo que supón a nivel económico e tamén a nivel social. Incluso estamos nun momento no que a formación é moi importante, é decisiva, nun momento de actualización, cambio tecnolóxico, e bueno, demanda de entidades como a Xunta de Galicia neste caso, pois podemos ofrecer un servicio clave a nivel social, económico, que axude a impulsar os entornos nos que traballamos. Congalsa pechou 2025 cunha facturación de 179 millóns de euros. A firma pobrense presentou resultados nun acto celebrado esta fin de semana no Polideportivo da Fieiteira, no que reuniu a todos os seus empregados. O presidente Luis Miguel Simarro, acompañado polo conselleiro delegado Julio Simarro e a directora xeral, Noela Prieto, foron os encargados de debullar a traxectoria empresarial da firma ao longo do último ano, no que conseguiu un incremento da facturación en 6 millóns con respecto ao anterior exercicio. Destacaron ademais a aposta pola innovación e a sostibilidade coa construción dunha nova nave anexa ás instalacións do polígono da Tomada, que suporá un investimento de 26 millóns de euros e a creación de 150 postos de traballo. Coñecer Pontevedra a través da obra de 3 ilustradoras é a proposta que colleu forma na iniciativa Pontevedra debuxada. Da man do Concello e de Taller Abierto, Paula Cheser, Aida Alonso e Natalia Umpierrez deron forma aos seus propios rueiros e axudaron a cativada da cidade a facelo propio en 3 obradoiros diferentes. O resultado deste traballo poderá verse nunha exposición a partir do 5 de marzo na Casa das Campas. O cotián de Pontevedra e do seu rueiro pasado polo filtro artístico de 3 ilustradoras e a proposta de Pontevedra debuxada. Que dicir que eu agardo que esta iniciativa teña continuidade, que poidamos seguir repensando, revisitando e retraballando a cidade dende diferentes ópticas, porque ao fin e ao cabo eu creo que Pontevedra debuxada é unha foto do diferente que é a nosa cidade dependendo dos ollos cos que as miremos. As encargadas de dar a súa particular visión da cidade son Paula Cheser, Aida Alonso e Natalia Umpierrez. Lugares, establecementos e mesmo veciños de Pontevedra recoñecidos por todos teñen o seu oco nestes rueiros artísticos. Eu quería facer unha mestura entre mapa e cómic. Sabía perfectamente do que quería contar. Eu nos meus tebeos falo moito de min porque é o que máis coñezo, o que máis doado se me resulta.
E claro, agora de falar da cidade onde crecín, onde me criei toda a vida, pois tiña que falar da miña familia, tiña que falar dos establecementos que foron importantes para mí. Teño como un vínculo moi afectivo tamén con esta cidade, por todas as experiencias que tiven aquí. E todo iso o quixen plasmar neste plano. Optei por contar diferentes lugares que para min teñen algo especial desde outra mirada, contar outra historia. Pareceme moi interesante que cada unha va a contar unha historia persoal, non? Unha visión persoal, e iso é moi interesante. Quería facer como unha vista panorámica da cidade, e iso conlevou certas dificultades para que se entendese ben o espazo, porque claro, tiña que xogar moi ben coas perspectivas, coas proporcións, que se entendesen os edificios. Propostas ben diferentes que recollen as súas vivencias, as súas olladas e o estilo que caracteriza a obra de cada autora. Pezas que nacen da intelixencia humana, que tamén quixeron reivindicar fronte á IA. Agradecese moito que nestes tempos de intelixencia artificial se opte por man humana, intelixencia humana, como quen di, e alma. Bueno, pois que se aposte por cousas feitas por humanos, dende o corazón de humano, a mirada de humano e as reflexións dun humano, me parece que lle dá moito valor a esta cidade. Estes rueiros e o seu proceso creativo poderán verse na exposición que se abrirá o 5 de marzo na Casa das Campas. Unha mostra que tamén recompilará o resultado dos obradoiros que as ilustradoras realizaron coa cativada da cidade, guiándoa para crear as súas propias pezas. A organización do Festival Internacional de Arpa Vila de Noia acaba de anunciar as datas de celebración do certame deste ano, que acada xa a súa 13ª edición. Será do 29 de xullo a 1 de agosto. O evento é xa unha das citas imprescindibles no calendario musical do verán galego, ou será única das que se celebran en todo o noroeste peninsular, que xira ao redor deste instrumento tan característico. Como ven facendo dende o ano 2023, o festival volverá a incorporar o Premio Internacional de Composición Portus Apostoli, un certame creado para favorecer a ampliación do repertorio de obras escritas para arpa e orquestra. A cita, organizada por Nalgures Producións, baixo a dirección da Asociación Noia Arfest, conta co apoio institucional do Concello de Noia, a Xunta, a través da Axencia de Turismo de Galicia e a colaboración da Deputación da Coruña. El Ousame prepara un gran festival de entroido para este vindeiro sábado. Terá lugar no Polideportivo Pilar Barreiro Senra entre as 6 e as 9 da noite. Haberá obradoiros, hinchables e degustación de chocolate con churros, orellas e filloas, ademais do tradicional desfile de disfraces. Lousame ten deseñado un programa do máis variado para este entroido. Unha das actividades máis destacadas será o festival, que terá lugar este vindeiro sábado 14 de febreiro, entre as 6 e as 9 da noite, no Polideportivo Municipal da Silva. Ese día actuarán Pacolas e o mago Charlie Brown. Haberá obradoiros e hinchables para os máis pequenos, sen esquecer tampouco a degustación de postres típicos destas datas. Durante toda a tarde, a degustación de orellas, filloas e chocolate con churros. Vamos a ter o noso amigo Rafa, non? Como sempre, que nunca defrauda. E, bueno, para os nenos será gratuito e os adultos que queiran degustar estes produtos, pois, por un módico precio poden facer durante toda a tarde. Tamén vamos a ter, como sempre, obradoiros para que os nenos pois fagan as súas actividades e as súas manualidades e se divirtan, e sobre todo tamén vamos a ter hinchables, que é un dos platos fuertes do noso festival. Básicamente o cambio máis importante é volver outra vez a retomar o sábado, ¿no? E centralizar todas as actividades en ese día, e despois recuperar outra vez o que son o desfile de disfraces, que vai ser unha categoría única e que terá como premio un sorteo no que poden participar toda a xente que desfile ese día. Lembrarvos que, como sempre, tendes que retirar a entrada en bando ticket. Se preguntades quen debe retirar a entrada, todas aquelas persoas que queran participar no festival. A entrada é gratuita e se retirase na plataforma bando ticket. Temos 2 plazos, un para empadroados desde hoxe hasta o sábado 14 e outro para fora do Concello desde o luns 9 hasta o sábado 14. Dende o Concello animaron a participar.
E quixeron agradecer tamén o traballo e a colaboración das cociñeiras e do voluntariado local que participa no festival. Creo que é unha xornada para invitar a todos os veciños do Concello e da comarca que queiran asistir, porque creo que vai ser un día para disfrutar en familia, para que disfruten os nenos e poder, digamos, todos pasalo ben, disfrazarnos, comer filloas, sobre todo. E, bueno, sabemos que temos además unha colaboración que desde o Departamento de Cultura e toda a xente que ven a colaborar ese día e veciños, e sobre todo as veciñas que fan as filloas e demais, que desde logo fan que sea unha tarde moi agradable para todos e que ao final no pabellón polideportivo disfrutemos dunha xornada de carnaval que desde logo non ten nada que envexar o que pode haber noutros concellos da contorna. E así rematamos máis en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. Como sempre, graciñas por estaren aí.